Que tal? Como vedes, xa estamos aquí de volta. Estou aquí co mestre de percusión Vicente, co mestre Alex de piano. E nada, simplemente unha mensaxe para dicirvos que este xoves, este venres, imos a seguir coas xornadas de portas abertas, porque a verdade é que estamos tendo moitas, bueno, veo xente por aquí fai un pouquiño, estamos nos organizando, e vemos que hai un gran demanda, non? Máis que noutros anos. Entonces vamos seguir abrindo un pouquiño que son as portas abertas, ides a recibir nosas, bueno, unhas chamadas, ides a xente que xa está matriculada, así que esta semana un poquinho de paciencia, ímos chamar a final de semana a toda a xente que ainda non se matriculou, dicirvos que podedes vir, como digo, martes, xoves e venres, e a xente que quere facer obradoiros tanto de pandereta, iniciación musical, pois nada, dicirvos que tamén que están as portas abertas da escola. Entón, se queredes coñecer a Escola de Música de Ortigueira, este xoves, este venres, aquí estes profesores e eu estaremos con vos, pois,